Ola, bo día. Primeiro, dúas cousas. Grazas á organización por pensar en mí para partillar os meus pequenos coñecementos e experiencia no mundo da radio e do podcast. E desculpas pola voz. Penso que moita xente estamos así un pouco tocados estes días. Este obradoiro de elaboración de podcast, como vedes, pon 30 minutos. Entón, en 30 minutos pouco se pode dicir en canto a coñecementos técnicos, pero sí que a idea que pensei eu, e máis cando isto vai quedar grabado, é que sexa animar a xente a facer podcast. Non só coa intención de monetizalo ou facer cousas demasiado complexas, non? Desde o simple feito de combinar un pouco a linguaxe radiofónica co podcast, tamén para facer pílulas, que chamamos nós, pequenos programas para compartir audios de mellor calidade. Entón, a idea, como vos dicía, é moi básica, é compartir experiencias, situarnos, sobre todo, porque a veces tamén perdemos a perspectiva cando temos tantos medios ao noso alcance, cando é tan barato e cando hai tantos sitios onde partillalo na internet, pois perdemos un pouco a perspectiva, non? Bueno, vou vos falar da miña experiencia propia. Antes era, pois, digamos que locutor de radio, de radios libres e comunitarias, de vez en cando algunha a sorte de participar, por exemplo, en FEN, en Radiofusión, e contar con técnico, porque eu desde o principio tive que facerme o que chamamos autocontrol, non? Aprender sobre a marcha, e iso que fai, cando non és unha persoa moi fuchiqueira como a min, pois anímate, plantéxate retos día a día en como mellorar. Entón, desde, digamos que vivín coa chegada de internet e posteriormente coa chegada da pandemia, esa adaptación de pasar de ser un locutor de radio que facía toda a súa produción, é dicir, a selección de contidos, os comentarios, a grabación e demais, a ser un podcaster, non? Entón, depende do sitio, se a xente máis boomer di que fago radio e se a xente máis da xeración Z, pois din que son un podcaster. Dicía, non son o máis experto en cuestións técnicas, pero o que se trata disto é que animar a xente a que faga o seu podcast, especialmente a xente dos institutos, non? Que é onde máis o profesorado pois quere que vayas alí e a partir dunha experiencia animes a xente a compartir o que dicía antes Joaquín e os demais coñecementos, que é un problema que temos moitas veces. Imos empezar moi basicamente para situarnos no termo podcast. Un termo naceu no 2004, máis ou menos, e se refire a contidos de audio que empezaron a multiplicarse moito na internet, non? Hoxe vivimos unha popularidade brutal dos podcasts, a abundancia, co que ten de bo e co que ten de malo. Pasa o mesmo coa música. Como pasou coa música coa chegada de internet, as discográficas e as emisoras deixaron de ser elas as que mandaban. Agora, o trato directo entre quen fai o programa o que fai unha determinada produción e o público é directo, con toda a dificultade que iso supón, pero sin, digamos, que esa pequena dictadura o filtro de quen decidía quen grababa discos ou quen emitía un programa en radio. O podcast é un arquivo sonoro, un contido de audio con voz, música e efectos de son. Da igual a súa estrutura, temática, duración. Pode ser grabado cuns recursos mínimos, e aquí onde ten máis importancia esta pequena charla, almacenado e distribuído na internet para consumilo cando o usuario queira. Esta é a gran diferencia, non? Iso nos leva a falar dos contrastes entre podcast e radio, non? A especialización do podcast versus o generalismo, digamos, da radio. Pasa algo parecido co que son as plataformas, non? Hai plataformas de podcast e plataformas de televisión. Ti buscas o contido que queres dentro da abundancia ou colles o que che dan. Evidentemente, iso condiciona moitísimo o contido. O sea, cando falamos de podcast, unha das primeiras palabras que nos ven á mente, seguramente que máis se repetiu aquí, é a de nicho. Podemos pensar un tema que ocuparía 5 minutos dun programa dunha radio comercial habitual, en un nicho se pode convertir en podcast, episodios de horas e horas e temas do máis especialidade que podades pensar. Coido que por aquí me corrixirán, coido que hai un programa que fala como de monxas de non sei que anos, que parece que a súa influencia na sociedade,
e ten unha cantidade de escoitas tremenda, non? E así, en calquera tema que podas pensar, que busques, haberá algún tipo de podcast. As diferencias entre a radio e o podcast, xa sabedes, comparten recursos, obviamente. Temos micrófonos, temos reproductores de audio, temos computadores, mesas de mesturas, auriculares, software de montaxe e demais. Pero a distribución é claramente diferente. A radio tamén se di que é máis espontánea, que é máis directa, non? E tamén que caduca. Moita xente, pois non, a non ser que busque unha información concreta, non vai escoitar un informativo de hai 7 ou 8 días, non? En cambio, os podcast quedan aí, e a postproducción sí que é un aspecto importante do podcast, non? Aí sí que hai moito máis traballo no tema do podcast que nas radios. O coste é inferior, o coste de facer un podcast, imos a velo, e iso tamén, en certo modo, un caramelo para as radios, non? Que, por exemplo, no verán complementan a súa grella con podcast que durante o resto de ano non serían do interese do grande público. Que máis? Para diferenciar e deixar isto un pouco aparte. Os tipos de podcast. Hai podcast para todo. Hai podcast conversacionais, hai discursivos, narrativos, documentais, o que falábamos antes do nicho de especialización, podedes buscar temáticas moi concretas, e logo están como os de humor, que tamén temos aquí boa mostra, e o musical. Evidentemente, dos que máis éxito teñen hoxe en día son os que teñen que ver co humor ou con conversacións en directo, non? Eu, non son moi amigo destes programas que conectan e se tiran 2 horas, tanto en Twitch como en YouTube, que están 2 horas falando, non? Eu gusto máis de contidos máis condensados, non máis dunha hora, se pode ser, e cun traballo de postproducción. Evidentemente, o importante é o contido, o guión, e en torno a él hai que crear unha realidade. Pero como nos está demostrando este boom do podcast, hai público para todo. Calquera cousa que podas pensar que pode ter moito éxito, ao final, como dicimos vulgarmente, non se come nada, e unha cosa super concreta acaba por ser viralizada e chegar a moito público, non? Entón, aquí é importante unha cousa que falábamos onte, que é noutra charla, non lembro en cal, a importancia de creer no que faz. Como eu que era o compañeiro de Orgullo Galego, non? Ti tes que ter a túa idea clara, e a partir de aí, que sexa o que sexa, non? Pero, por lo menos, o único que che queda, sobre todo cando como a min non estás pendente ao vir do mundo da radio, non estás pendente de se che escoitan 3 ou 500, non? Entón, a miña idea é sempre pensar que me escoitan 500 ou 1000, e sempre sabes que cando deixas o programa 2 anos despois, de repente todo o mundo che escoitaba e te bota en falta. Entón, facelo sempre como se tiveses como ese músico que sai aí, e agora non sabemos se hai 20 persoas ou 5.000 na sala, non? Pois tocar como sube ese 5.000 todos os días. Esa idea, creer no que faz, porque eso che vai manter cando non veñen vendadas, non? Cando esta idea de que falamos tamén do capitalismo antes, se nos impón o éxito rápido e o fracaso, non? Entón hai que sobrepoñerse a estas ideas. Con respecto ao podcast, outra cosa moi interesante, que non hai dogmas, non hai nada intocable, non? Todo pode pasar, a liberdade é grandísima, pero, como dicía, sempre se agradece un mínimo de linguaxe radiofónica, poderíamos decir, de dicción, de orde, de calidade no son, e, ante todo, ter algo que contar. E aquí quería facer, a título persoal, animar moito a xente a que se escoite. A veces hai xente que di que non lle gusta a súa voz, todo isto, a mellor forma de mellorar é empezar pola autocrítica e escoitarse, non? Eu, desde que empecé a facer radio, escoitei os programas, primeiro porque non me quedaba outro remedio, que os tiña que subir eu, e ver se estaban correctos, pero é unha cosa que lle recomendo a todo o mundo. Escoitarse, tomar notas e seguir mellorando. Elementos da linguaxe radiofónica que debemos ter sempre en conta: a palabra, o guión, a voz, frases non demasiado complexas, explicar tecnicismos, se usamos algún, respirar, expresarse, o silencio, que parece unha cousa que está totalmente de modé, pero non, un bo silencio funciona mellor que un palabrón dos que usa Reverte, por exemplo, non? Ritmo, silencio, ráfagas e efectos sonoros.
E recursos técnicos tamén sou moi partidario de ter claro o que necesitamos, ter clara a primeira idea na cabeza antes de poñerse a comprar. A xente que está aí chegando do instituto e che din xa temos unha mesa, temos 4 micros, temos ordenar computadores e tal, xa, e ao mellor toda esa cantidade de medios eclipsa o demais, eclipsa a idea principal. Entón eu son partidario, de feito tamén o fomos facendo en Radio Filispín, e eu mesmo na casa coa pandemia, pois ir adquirindo as cousas segundo as necesitaba. E daste de conta de que moitas veces sen nada podes facer, como lle pasou ao Orgullo Galego, sobre a marcha, segundo funciona o proxecto, pois ir incorporando medios técnicos que melloren o que faz dentro das túas posibilidades. Como vos comentei antes, eu sempre gravei fixen autocontrol en Radio Filispín. Chegou un momento que todos coñecemos, o da pandemia, e claro, a xente quería máis contidos que nunca. A mí pasoume especialmente coa música en galego, de repente a xente empezou a necesitar música en galego, entón parece que tiñas que estar todo o día preparando contidos para a xente. Eso fixo que me fixese con micrófono para gravar na casa, o Audacity, que é o programa que todos coñecemos, que é moi intuitivo. E logo, se falamos de facilidades, eu diría a plataforma ebooks onde colgar o programa. A partir de aí, a partir de que tes o programa feito colgado, xa se aspiras a monetizalo, non é o meu caso, ou se aspiras a difusión, evidentemente as redes sociais fan un labor que compensa un pouco o que ten que ver cos algoritmos e que o teu programa chegue a xente. E iso, basicamente, era a introducción que vos quería facer, sobre todo para que quede para a rapazada dos institutos que vexa isto, que con un simple portátil e máis con micrófono, e tamén con outra cosa que a xente se esquece, con móvil, incluso. O sea, eu cada vez traballo máis con contidos de audio. O sea, ahora tes a calquera artista ao teu alcance, e lle podes pedir que che mande un audio, mandache un audio, mételo na Audacity, e a partir de aí melloras a calidade do son e incorporas o teu programa. Entón, se posible, vamos a intentar conectar un poquinho para lle perder un medo o Audacity. A ver se podemos conectar para que saia na pantalla. Bueno, aquí tedes, basicamente, este é un exemplo de un audio que lle pedín estaba facendo un mini podcast sobre as primeiras cancións, o que se considera as primeiras cancións de pop en galego. Entón, a idea deste programa era facer unha cousa de 5 ou 6 minutos, que para min é un reto, porque os meus programas son metódicamente de 1 hora, sintonía, presento cancións, normalmente o que fago desde a pandemia, desde que gravo na casa e teño tempo para preparar os programas con calma, facer a escaleta que vai ir no programa, que cancións, que orden, máis ou menos dentro da variedade de músicas, facer uns blocos, e logo, iso sí, gravo aparte as audicións. As miñas locucións gravo as aparte, gravo as en mono, e logo xa os vou incorporando aquí. Veña, aquí imos mirando. Como vos dicía antes, o Audacity é tremendamente intuitivo, ata eu fun capaz de ir amañando programas. Podes poñer aquí. Entón, abrimos aquí arriba un primeiro programa. Temos pistas, podemos agregar unha nova, e vamos a agregar unha pista mono, sáenos aquí abaixo. Aquí podedes minimizar, e vamos a intentar, nos colocamos con esta ferramenta de aquí, moi fácil. Seleccionamos unha primeira locución que gravei, a cortas. Esta está en mono, a ver se que tal se escoita.
¿Sabes cuál es la primera canción grabada en gallego? Hasta hace no mucho se pensaba que la primera canción pop en gallego era esta de la banda de Noia, Los Tamara. Vale. Queremos asustar a locución, como vedes podemos que empece antes. ¿Sabes cuál es la primera canción grabada? Queremos darlle un espazo, moveríamos un pouco para aquí. ¿Sabes cuál es la primera canción? Todo isto é moi básico, pero para que vexades que é tremendamente intuitivo. Vamos a meterlle esa primeira canción. Está. Seleccionamos. Neste caso vamos a copiarla. E vamos a pegarla máis ou menos nas pistas de audio arriba. Podríamos abrir multitud de pistas, lóxicamente, pero vamos a quedarnos co básico. O Audacity tamén é moi práctico en canto a asimilar el como estamos de volúmenes de audio e demais. Faced selección do audio que queredes, lle dades a analizar, reproducción, e que eu traballo na casa con Linux, entón isto se me fai un pouco máis. Volumen e compresión, aquí tedes amplificar, e o propio Audacity recomendache que subas ou baixes a amplificación do sonido. Vamos á locución, por si nos quedou tamén baixa. Volumen e compresión, amplificamos, e nos suxire tamén que a subamos. Pois vamos a ver como queda isto. ¿Sabes cuál es la primera canción grabada en gallego? Hasta hace no mucho se pensaba que la primera canción pop en gallego era esta de la banda de Noia, Los Tamara. Galicia, terra querida, terra de labregos, Como vedes, a canción non está inteira porque hai un traballo antes de coller a canción, seleccionar o fragmento que ti queres que apareza e guardalo para usalo logo no programa. Audacity totalmente gratuito, sí. Eu hai dos programas que vos recomendo, por lo menos dos que máis uso eu, son o Audacity e como se chama o DJ, Virtual DJ, e con eses dous apañades para casi todo. Virtual DJ é, bueno, pois cando tes un pendrive con música e queres ir a unha festa ou algo xorde, pois podes argallar unha pinchada en calquera momento. Vamos a coller outro audio, a locución 2, como xa vos trouxen preparado aquí o tema. Seleccionamos, podes ir a típico Control C ou copiar de aquí. Como vedes, estou abrindo demasiadas ventanas e haberá que pechalas, e o pegas, e con el seleccionado, pois volvemos a facer o efecto de volumen e compresión e amplificamos. En 1964... Aquí nos quedou lonxe, pois veña, vamos a ir seleccionando. Recomendable tamén o uso de cascos para ter máis precisión. En 1964 los Tamara grabaron esta Galicia Terra Nosa tras escuchársela en directo a los españoles. Los españoles, vamos a coller outro audio, podemos collelo e exportalo, los españoles. Control C ou copiar aquí. Más ou menos tedes aquí a ferramenta de selección e o colocamos, pois depende o que queramos pisar unha canción ou non. Vamos a colocarlo aquí. Lo costumbrista, como apreciamos en las letras. Como apreciamos en las letras.
Bueno, creo que isto xa é suficiente para saber o fácil que é traballar logo co Audacity. Todo isto é para adicarlle o tempo que lle queiras ti adicar, o preciso que queiras ser, o complexo que queiras que sexa o programa. No meu caso, non é moi complicado, porque eu odio pisar as cancións. Se unha canción dura 3 minutos é por algo, se dura 8 tamén. E entón, eu non son de pisar as cancións, é moi fácil que logo coloque as locucións. Iso sí, que logo nun momento determinado, e vamos facer agora unha pequena chapuza, queres falar por riba da canción, ou queres utilizar o audio, ou queres facer, por exemplo, unha cuña, o apelido non é pola radio, é por... Collemos, por exemplo, vamos a coller este fragmento, digamos que o queremos meter aquí. Aquí había pobreza y sufríamos la represión. Que nos estamos pisando, ¿no? Pois vamos a seleccionar a parte que temos falada, a parte que queremos que nos baixe a música. Seleccionamos, máis ou menos, por aquí. Vedes? Pois vamos a coller este fragmento. Esta que vimos antes, onde nos dicía volumen e compresión, amplificar. Pois vamos a baixalo. Vamos a baixar este cachiño. Aquí había pobreza y sufríamos la represión, también lingüística, gallego. Que nos quedou moi baixo. Pois vamos aquí. Amplificación tes aquí desde 0, vamos a aplicar un 0 con... sí, un 0 con un 2, a ver qué tal. Aquí había pobreza y sufríamos la represión, también lingüística, gallego. Como vedes, as posibilidades son infinitas, a partir de que teñades sempre orden. Eu sempre vos recomendaría ter clara, antes de empezar a gravar o programa, a escaleta, seleccionar as cancións, os audios que queredes escoitar, e algunha cosiña máis que tiña apuntada, que evidentemente sería exportar este audio. Echades a gravar, guardar proxecto, mas este non é o meu portátil tampouco, guardar no ordenador, guardar no escritorio, e isto recomendo que o fagades continuamente porque se che pode colgar o Audacity, non vai a ser, e logo, a hora de exportalo, xa che dá a opción de exportalo en WAV, que é o formato máis rico, que eu recomendaría, evidentemente, esa calidade non se vai escoitar nunha grella, ni en internet, entón podedes poñerle un arquivo OGG, un arquivo Opus, MP3, e xa o temos aquí guardado. O resultado, que fun abrindo pestañas, sempre vos vai pedir se queredes guardar o proxecto, se é algo que usaste momentáneamente non tedes por que guardalo. E aquí está. Vou expoñer o fragmento, ahora sí. Isto é unha grabación de... É un audio de WhatsApp. Pedinlle a un compañero, a un músico que me mandase un WhatsApp, mandou en castelán porque isto era para presentar en castelán. Entón, desde aquí. Aunque la discografía de Manolo Mirás es laberíntica y procelosa, todo indica a que es muy posible que realizase grabaciones en gallego cuando todavía estaba en Sudamérica. De todos modos, al volver a Galicia... Isto tiña moitísimo vento, estaba grabado na rúa, entón, lóxicamente, unha vez que exportas este audio, que o importas, xa podes empezar a traballar con el. Os primeiros pasos que fago eu a hora de gravar isto sería, a ver, vamos a as características.
Primeiro sempre guardar un espacio ao principio como 4 ou 5 segundos, seleccionades ese espazo, o primeiro de todo. Chegades aos efectos e ides a buscar a reducción de sonido, reducción de ruido, perdón. O primeiro paso é obter o perfil, vai coller ese cachiño que lle indicaches e vai no guardar. Entón xa podes doble clic, seleccionas todo, volves ao mesmo sitio onde está? Xa vos quedou guardado o que puxestes antes, aceptades, xa vos reduce o son. O segundo paso para min sería o compresor, xa vos dá un umbral aquí. Eu teño apuntados máis ou menos, normalmente collexe os máis axeitados para a grabación, é bastante intelixente o Audacity, pero por iso vos decía que se queredes vos ir escoitando, ir practicando e ir abrindo as diferentes ventanas, pero para un concepto básico de programa, isto xa está. Logo xa teríades, se queredes usar máis dun micro, por exemplo, ou se non traedes as grabacións preparadas para montar o podcast, pois xa entramos a ter unha tarxeta de son e demais, non? Entón, por iso vos decía que segundo sexa máis complexo o vosso programa, ides incorporando efectivos. Pero con estes pasos, simplemente un micrófono con grabaciones de audio traídas ao ordenador de calquera outro medio, dispositivo, pois xa tedes para facer un programa sin problema. Os primeiro paso, reducir ruido. Segundo paso sería o compresor. Logo chegaríamos a amplificar, a normalizar, que neste que está en castelán, non sei onde está. Con normalizar os limitador, normalizar, e xa vos pon aquí por defecto -1. Entón, isto vos lo garda nun rango. Este audio está xa retocado, está perfecto, entón xa non ten que... E por último, o último paso sería amplificalo, que tamén vos recomenda o Audacity. Aquí vos recomenda que o amplificades 1 decibelio máis. Entón xa teríamos o audio preparado e o exportaríamos na carpeta axeitada e xa... Gallego, cuando todavía estaba en Sudamérica. De todos modos, al volver... Este audio o colledes e o podedes incrustar na parte do programa que máis vos interese. Que problema hubo aquí? Detectastes algún problema agora? Mentres cortaba e pegaba. Exacto. Unha cousa que non che deixa, ainda que logo vai comprimir todo nunha mesma liña, non che deixa gravar, non che deixa pegar un audio estéreo en un mono, lóxicamente. Entón, eu normalmente no programa de música gardo, digamos que 3 faixas, non? Na de arriba teño a sintonía, as ráfagas, as cuñas. Na segunda é onde meto os audios e na terceira é onde vou colocando as miñas locucións. Entón xa tedes, digamos que o mosaico do Audacity diante e xa ides axustando, digamos que os tempos. E coido que non me queda nada, un pouco desordenado, disculpade as cuestións técnicas, pero do que se trataba é de que co Audacity un micrófono, a veces sin micrófono, que hai xente que grava directamente co ordenador, co micrófono do ordenador, pero Audacity dache esas posibilidades de que un son realmente mediocre, débil, pois ao final poda ter, hai cosas que son, hai milagros casi imposibles, non? Pero bueno, pero sí que podes ir retocando o audio e dándolle así un...
Eu entendo Audacity, para perderlle o medo, entendo como un xogo, no que ti, antes de xogar, tes que ter todas as pezas preparadas, e logo ti na Audacity vas preparándoas, e o que vos decía ao principio, escoitarse. É moi importante escoitarse, aquí falei moi alto, aquí falei moi baixo, aquí, sabes, pero... E nada máis, se tedes alguna cuestión, sí. O ideal, tanto se tamén cando che pidan un audio, por exemplo, a ti, pois o ideal é deixar un principio unha franxa, para que le xoguen con ela, en este caso é para a reducción de sonido. Eu cando empezo a falar, cando estou preparado para facer o programa, co guión, pois deixas un espazo e empezas a falar aos 5 ou 10 segundos e xa vas collendo ese espacio inicial para utilizalo para ese primeiro paso que é a reducción de ruidos. E logo nada, pois ise escoitando. Eu tive temporadas que gravaba no armario de casa porque me gustaba o son que saía do armario e logo levaba o Audacity. O sea, isto, a verdade é que ten un pouco de xogo e de maxia, non? Sí, Ábrete de orellas é un programa dunha hora, pero leva moitísimo máis tempo. Perde un pouquiño, pero moi pouco, intento que non se perda demais a maxia de facelo en directo, como diste. Entón, o que pasa é que durante a semana vivimos tamén, eu vivo un pouco na ditadura dos correos electrónicos, empezan a chegar novidades, empezan a chegar cousas, eu durante a semana sí que vou facendo a selección das cancións que soan no programa, que chegan a soar 14, o sea que non son moito de falar, chegan a soar 14 cancións e ti vais colocando máis ou menos dentro do que é o eclecticismo do programa, pois vas colocando así por unha especie de blocos e sí que vas preparando unhas ideas. O que non fago, para respetar un pouco ese toque de directo, non me escribo o que vou ler. Teño dúas liñas, dúas cousas que quero dicir, para que así, pois, eu practique os silencios, se me note se algo me gusta moito ou non, desde esa cosa que soas tes nos directos. E o reto que me queda agora por diante, pois gravalo en plan entrevista ou facelo así. Pero eso xa prefiro ir á radio, que de vez en cando estar só na casa ten os seus vicios, entón de vez en cando volver a emisora de Filispín e facer un programa, e iso sí. Ahora estamos practicando noutra asociación unha experiencia moi bonita, que é un podcast moi básico, pero moi básico no sentido de que estou eu falando cunha artista, gravamos todo, mañá ven Uxía, e logo eu, si na casa chego, e xa empezo a mirar os defectos de son, digamos que preparo, posproduzo, o que decíamos antes que era o importante do podcast con respecto á radio é a posproducción. Antes de subilo, ti podes facer un programa de entrevistas, coller e subilo para arriba e punto. Pero podes escoitalo na casa, posproducir, introducir cuñas. Claro, eu estou falando mañá con Uxía e non vamos a meter ráfagas. É unha conversa de bar, moi tranquilos os dous, no que os medios técnicos son os mínimos para que podamos levarnos iso eu a casa e metan unhas cuñas polo medio, uns saúdos, pasa algo no bar, cae algo, pasa non sei que, pois eu na casa baixo ese son, o que vos decía antes, selecciono o fragmento, baixo o son, e lle meto unha canción ou un saúdo por riba, estás escoitando non sei que, e por debaixo se sigue escoitando o ruido do bar. Entón estamos intentando combinar, por iso a importancia que teñen no podcast con respecto á radio a postproducción, que na postproducción é onde lle das o toque que queres, como un produtor de música, ao final, dentro das posibilidades. Alguna cousiña máis? Xa sabedes que Ábrete de orellas non ten complicación detrás do micrófono. É un señor falando, seleccionando músicas e pouco máis. E nada máis.